O BNG de Ribeira denuncia o atraso na construcción da nova biblioteca da localidade. Consideran que deberá avanzarse ao tratarse dunha infraestructura prioritaria para a veciñanza. En setembro do 2019, a Corporación Municipal de Ribeira aprobaba por unanimidade a proposta do BNG para construir unha nova biblioteca municipal pública dotada con todos os servizos necesarios, sala de lectura, de estudo, servizo de préstamo, ludoteca, sala digital, ou salariados, entre outros. Segundo explica o voceiro do BNG en Ribeiras, José Vázquez Cobas, que aclarou que nos orzamentos do 2020 contemplabase unha partida no capítulo de inversións de 453.326 euros, dos que a metade sería para a adquisición do inmoble chamado Gran Sol e a outra metade para a adecuación. Segundo informa Vázquez Cobas, mal ia haber cartos disponibles para comezar a actuación, nada se está a facer e non hai avances sustanciais nin na tramitación administrativa do proxecto, nin na execución do mesmo. Precisamente estamos aquí hoxe porque pasaron a lá anos e vemos que está totalmente paralizado o proxecto. O edificio sigue exactamente igual e non vemos visos de que se intente por lo menos facer pois o máis sinxelo que en teoría sería toda a tramitación administrativa, todo o proxecto construtivo, os planos para rehabilitar e para adecuar este edificio e convertilo na nova Biblioteca Municipal de Ribeira. Sabedes que eh, que unha cidade como Ribeira teña unha biblioteca en condicións é unha obriga que marca a Lei de Régimen Local de 1985. A biblioteca que na actualidade ten Ribeira non riu nas condicións adecuadas para prestar un servicio digno á ciudadanía. Para o bloque, a biblioteca debe ser unha prioridade, considerando un servizo público de existencia obrigatoria especificada na Lei 7 1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local e non se pode dicir, segundo explican, que o Concello de Ribeira conte con instalacións aceitadas. Para Vázquez Covas o espazo actual comparte espazo de lectura, aula, para estudo, sala de informática, e espazo para a celebración de actividades. Situación que demostra que existe falta de espazo para acoller actividades en lugares separados. Ademais, segundo explica o concelleiro Luís Pérez Barral, a localización en riba dun local con actividade musical provoca ruido que molesta as persoas usuarias. Dende as filas nacionalistas consideran que hai unha demora interesada para non avanzar en proxetos que foron propostos polo BNG. Realmente, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos que lamentar e denunciar como a Biblioteca de Ribeira segue completamente paralizada e non se está ponendo a traballar a obra, non? isto, como ben dixo o compañero Covas, está implicando que non se están creando postos de traballo na noso Concello nun momento moi necesario, pero que tamén non se está dando eh, por satisfeita unha demanda da mocidade e da veciñanza en xeral. Eu quero lembrar como hai, un par, hai uns anos a, veciña, a mocidade do Concello de Ribeira se pechaba na Biblioteca Municipal para exixir máis horario e unhas instalacións dignas. É a resposta que houve por parte do Partido Popular e do equipo de goberno foi desaloxala a mans da policía local. Isto non é algo razoable, sobre todo cando vemos que é a propia mocidade que se manifesta, que se moviliza para conseguir pois, unha biblioteca digna e unhas condicións pois, óptimas para poder realizar os seus estudos. Os nacionalistas defenden que este proxeto debe ser unha prioridade e, segundo indican, a construción da nova biblioteca será